Habitamos un mundo cheo de camiños. Camiños escuros, camiños claros, camiños pequenos e grandes e incluso camiños que debemos trascender ou reinventar. Esta mesma foi a tarefa que ocupou toda a vida do artista que vimos presentar, o cal non é outro que Alfonso Sucasas, un dos pintores máis sobresaíntes da escena da arte contemporánea en Galiza. Pode ser un artista contemporáneo e pode ter unha vixencia no tempo, pero levar 30 anos que a súa obra que se vexa hoxe e siga igual de moderna, igual de impactante, igual de atractiva que fai 30 anos, igual de sólida que fai 30 anos, iso só está á altura dos clásicos. Sucasas naceu no 1940 nunha parroquia de Lalín chamada Goiás, lugar que deixaría pegada na súa produción artística de forma rotunda. A súa vida quedou moi marcada polas súas múltiples viaxes a Latinoamérica, onde coñecería personalidades da arte como Vinicius de Moraes. Xa no seu retorno a Galiza, relacionaríase con outros artistas galegos de gran relevancia, como Laxeiro. A selección de obras que no museo podemos atopar coincide cunha serie de pinturas que Alfonso creou con motivo da celebración do Xacobeo do 1993, cadros que no presente ano son agrupados e expostos outra vez para lembrar a tan peculiar persoa. Un placer e un honor poder volver a ter en Santiago esta exposición de Sucasas. Estamos como pechando un ciclo que espero que non se peche de todo, pero sí que é unha exposición que Alfonso Sucasas elaborou para o ano 93, para o Xacobeo 93, un bonito broche para este ano santo, para este Xacobeo 21-22 neste Museo das Peregrinacións. Podemos atopar representacións do Santiago Peregrino ou mesmo da Crucifixión de Cristo, sempre co característico toque expresionista de Sucasas. Vemos así obras cheas dunha forza expresiva que amosan unha visión novidosa e rompedora de imaxes que forman parte da mitoloxía e da idiosincrasia galegas. E ti, atréveste a ver con outras cores os camiños que conforman a vida?